Bueno, pois nada, aprendemos o hash, non? Vamos a dar aquí a... Tano, o pano, a la testa. Decide algo, por favor, para Sí, ver sí. que entra. Que abanico máis bonito. Ese micro... Digo algo máis. Este libro está un poquinho, pero vamos mal pouco a pouco. Ese o que ten que recolle moito. Vale, Así, entón isto así, vais que... o de Ana igual recolle menos. Hacer como un poquinho máis. Ajá. Pero este, o que está primero da Este que de este. aquí. Ese, a outra Ana. Bueno, pues este Sí, recolle. sí. Vamos a dar aí toque de saída. Por ahora. Dalle ti, toma. Está en sol, eh? Está en sol. Que é un cursillo. Ah, sí, sí. Mas é do país, ese cada cosa. É máis normal. Ese é do país, vai se ver. Bueno, benvidos e benvidas a unha nova pirucharla máis. Hoxe temos dúas novas incorporacións a esta que xa casi vai sendo unha familia. Temos a dous convidados máis que se unen ás pirucharlas desta nosa piruchela e ademais dúas persoas de especial relevancia e canalse na súa área, por así decirlo, ¿no? Na súa faceta artística. Pero dúas persoas que se complementan moi ben, non só dentro, sino fora. E que, bueno, de verdad que vai ser... Creo que vai ser un reto xestionar isto e permitideme e perdonádeme os erros que se poderán cometer, porque, bueno, sobre todo aos nosos convidados, non espero que pasemos un bon rato, que é do que se trata. A piruchela sempre se ven a disfrutar e a pasalo ben. Esa é a marca da casa. Moi ben. Aquí estamos. Bueno, vos xa sabedes como vai isto. Eu vou facer preguntas, teño aquí preparado para torturar con cariño aos nosos convidados, pero... Tes aquí un guión, por certo, un guión en papel, si Pois moi amable, tería sido moi interesante facelo, pero Aquí non se teño pensou as preguntas personas. que van vir, Estaba aquí, Bueno, xa sabedes, se queres algo, para ao final deixades esa preguntiña que va a haber momento tamén para facelo. Bueno, hoxe temos un enorme placer, xa vos decía, de ter conseguido a compañía de Ana Moreiras, ela é ilustradora, creadora desta exposición que xa podedes ver no noso local, que estará acompañándonos durante uns días, non sei exactamente cando, pero, bueno, poderedes disfrutar do traballo de Ana, en vivo e en directo. E, bueno, tamén xa sabedes, non? A arte, a pintura, os pincéis, as tintas, tamén unha parte da piruchela que non podemos deixar de lado, tamén vai estar presente desta outra maneira, non? E o noso outro convidado, Miguel García Martínez, que seguramente non vos sonará por ese nome, pero se decimos Miguel de Lira, xa sabedes que é como que o ten na casa. Realmente o temos casi adoptado, non? Bueno, eles completan esta dupla artística que hoxe temos e que, bueno, pois xa paso a dicirvos benvidos á piruchela. E moitas grazas. Dúas personalidades seguramente moi diferentes, ou non, irémolo vendo ao longo da charla, pero que a bon seguro se complementan moi ben. E que é moi curioso, porque fixadevos, Miguel deixou de lado un máis que respectable futuro como abogado para dedicarse ao cine, ao teatro, á interpretación. E Ana fixo todo o contrario. Ela era artista no seu corpo, cabeza, pero decidiu que vamos a ser prácticos. Vou aparcar un pouquichiño a pintura e vou a dedicarme a algo con futuro. Renuncia a Belas Artes e dedícase á física de partículas. Sí, señorita. Que é atrevemento. Que é moi artística tamén, a física de partículas, pero... Claro, eu quería empezar revés. precisamente empezar contigo, porque, a ver, vexo moi claro que abandonar xulgados e despachos de abogados para dedicarte a interpretación, aquí entrame na lógica, encaixame, pero deixar as Belas Artes para dedicarse a física, ou é que a mellor resulta pois que os quarks son moitísimo máis románticos e artísticos do que parece. Como foi iso, Ana? Os quarks son super interesantes, é a verdade que foi unha carreira na que disfrutei moito.
aprendendo, pero costoume, pero disfrutei moito. Pero non, eu creo que o que pasa é que eu tampouco son unha persoa moi... Eu non consigo facer unha única cousa, nunca, entonces nunca fago ninguna moi ben. Sempre son así como cachiños daqui e da colá. Eu entendo que para facer belas artes os meus profesores consideraban ali no 94, cando marchei a estudiar, que me faltaba pois a excelencia, non? Concordo con eles, non te creas. Pero o que pasa é que logo vas facendo outros camiños na vida, daste conta de que tampouco é cuestión de atopar a excelencia, sino de disfrutar co que faz, como dis agora. Por exemplo, a banda deseñada é un ámbito que che permite pois non seres un excelente na pintura, ni na narración, ni tal, pero que mesturando de todo se pode pois transmitir algo, que ao final é o que é divertido, non? Eu creo que cando encontrei o nicho da banda deseñada, sí que me encontrei realmente a gusto. Cómoda, claro. é o teu espazo. Exacto, pero naquel momento entrar en Belas Artes, pois eso, conteino moitas veces, pero un profesor que era orientador no meu instituto, miroume así moi directo e díxome: vas a ser Picasso, tú? Pois déjate de tonterías e dedícate a la física. Como son moi lenta, non se me ocurriu dicir que Einstein tampouco iba a ser, non? O sea, bastante longe. Pero claro, da ciencia parece que se vive mellor, non? O sea, foron máis pragmáticos os meus profes do que eu realmente. Esa é unha experiencia que coñece outra persona que lle pasou o mesmo. Desaproveitar un cerebro nas Belas Artes. Eso é un orientador. Bueno, que pena. Estas cousas pasan, pero bueno. No teu caso, Miguel, bueno, tal e como vemos os xulgados últimamente, non digo eu que non sexa casi escenarios, porque temos algún xuiz moi teatral, pero como foi esa decisión túa? De repente dis, oi, a mi dereito non me... No, porque eu nesa etapa que estudiaba na facultade, a miña tendencia era pelo crecho, miña melena, entonces o do xuiz, un xuiz peinado non me dieron aí, un xuiz afurcado tampouco me diría. De todas formas, a miña saída nunca teria sido a xudicatura, tal vez podía ser secretario dun axuntamento, daquela había esas salidas que se planteaban, que era o meu horizonte máis ambicioso, pero xa pronto me dei conta polos compañeros que tiña ali na facultade, polos compañeros, bueno, por xente que estaba na facultade cando eu estaba tamén, que o camiño sería a política activa, porque ali xa estaba un Feijóo, xa estaba Pepino Blanco, xa estaba Pedro Puig, digo, do lado, digamos, así, máis oscuro da facultade, pero tamén había outra xente dos CAF, recolleran o legado de Erga, que éramos estudantes revolucionarios, etc. Había moita polarización política e para mí o camiño da política activa nunca o vin como un camiño bo para mí, porque implicaría o que implica a Feijóo a estes, que implicaría estar mentindo todo o día. E ao final optei pola mentira, pero pola mentira en personajes que non foran eu, que foran outros personajes. Son un mentireiro profesional, como xa sabedes, paso por un maior furtivo de Galicia, por un narcotraficante, por un cura, o sea, estou mentindo todo o día, pero minto amablemente, non minto sin facer daño ás persoas, como fan eles. Como foi ese primeiro día que alguén te convida, porque isto foi algo así, non? Estou preparando algo, te apetece facer teatro? A típica circunstancia na Universidade en Compostela, que estás unha noite calquera, por aí, aparece un colega inglés, conócelo, que che presenta non sei quen, outros colegas do outro de Monforte, entón, obviamente, hai alguén lía un canuto, eso é moi importante tamén para tecer un pouco a empatía. E como hidratarse en outros momentos, igual. Sí, para tecer a empatía, daquela máis o hachís era bo, non? Entón, xa quedamos, bueno, pois quedamos ao día seguinte nunha especie de casa ocupa que era un antigo, foi a Casa Simeón, ali cerca de Cervantes, en Compostela. Bueno, para quen coñeza un pouco, entón conseguiremos unha chave e fomos a improvisar a facer teatro, a sensación da primeira vez que faz teatro. Esa é unha sensación moi potente, tanto para ben como para mal. E ali fomos media dúcia de colegas a probar con un inglés que xa tiña un pouco máis de experiencia en clown, xa viña de Londres, de Manchester, entón, algo de clown xa fixaba algo de stand-up é que son os monólogos hoxendía e tal. Entón xa era esa maneira de, ele xa quería lanzar esa maneira de facer teatro
sin decorados, sin moito artificio, no? Teatro desnudo, teatro prácticamente sin nada. Entón, ese teatro é máis difícil porque non estás arroupado. Probamos a facelo, eu xa notei no primeiro momento que, sabes, cando notas o chispazo que dentro da dificultade que é facelo, e a escena era barrer, simplemente entrar con unha escoba e barrer. O sea, pensade o fácil que aparentemente é iso, que facemos todos os días, pero barrer para o público xa non é tan fácil. Porque aí tes conciencia de que xa non sabes se é unha escoba, tes unha conciencia de ti, que tes que respirar ti que a escoba, non? Ese é o primeiro paso do teatro, tes que estar concentrado no que estás facendo. E eu, por acaso, concentreime ben, disfrutei da experiencia, e hasta hoxe. 40 anos aí, pico pala. Ana, Sí, ti rebates esa 40 carreira anos, e adicaste á docencia. A docencia está claro que ten unha parte positiva, moi creativa, para quen quere facelo, claro, obviamente. De feito, eres docente de tecnoloxía nun instituto en Boiro, pero supoño que en algún momento necesitas recuperar a pintura. Como foi ese momento? Decir, teño que volver a debuxar, isto está moi ben, pero... Pois, eso debo yo esencialmente a Miguel, claro, porque é unha persoa que adora o imperfecto, que non fuxe completamente da excelencia, e entonces foi a persoa que máis me animou a, oye, que isto gustache, non se che dá mal, faino, xoguemos con isto. Entón, ele foi clave. E despois, tiñamos uns amigos portugueses, temos uns amigos portugueses que nos viñan visitar con frecuencia, e un deles facía o que agora se chama urban sketching, non? Que é ir por aí polos sitios e dibuixalos. Foi o que me prestou os rotuladores, o que me prestou un pouco as acuarelas para volver a probar a acuarela. E nada, pois así, un poquinho a través desa onda do urban sketching foi como fun volvendo, sí. Pero, bueno, por exemplo, para a banda deseñada, foi Miguel o que máis me animou a probar. Sí. Que gusto, e que lle quitaches eses medos, non? De decir... No, desde a miña perspectiva, eu vía que ela dibuixaba, que a veces puñense a dibuixaba moi ben. Para mí foi unha sorpresa, non sabía que ela dibuixaba. A veces sorprendemos as persoas con cousas que quitamos atrás, ou que aparecen novas, ou que sea, non? Eu vía dibuixar moi ben, e dicía, joder, por que dibuixas moi ben? Sí, bueno, mellor dibuixaba cando era moza, tal, en fin, nese momento que tuvo ese maldito profesor que lle cortou ou que lle fixo esa guillotina a unha posible emoción artística, non? Que lle dixo, no, ti, a salida, a física, tal, deixa, non vas a explicar, se contaba ela antes, está moi guai. E eu teño unha filosofía que é máis para que queremos a perfección se podemos gozala, non? Ela máis exixente, entón pensaba, no, eu nunca vou a dibuixar efectivamente, como dixera o seu profesor, como Picasso, ou como Manuel Larsenet, ou como Leandrino Lamas, ou Dani Iguana, non? Pero tamén dicía xa, pero ti tes a tua personalidade, o teu estilo, ese se existe no seu ámbito, e ti tes que existir no outro ámbito. Entón, sí que eu fixo un pouco de forza aí para o mundo das viñetas, para o mundo do cómic, ela xa apuntaba maneiras aí que igual, e dice, bueno, tal vez empuxei un pouco para forzar a publicar, a que o traballo que ela facía fora público, non? Tu chegas entón ao mundo da novela gráfica, faz máis cousas, xa comentabas, non, o tema dos sketches e eso, bueno, ese tipo de cosas que fais, que logo poderedes ver por aquí, pero seguramente hai algo de científico tamén niso, non? Tamén no gráfico, porque o proceso é complicado, ese proceso de crear, tens que poñer... Son mundos completamente separados, a literatura, a imaxen, tens que collelos mesturados e que teñan sentidos. Hai algo aí... A ver, é que estás facendo a pregunta do millón, porque eu sei algo me pregunto permanentemente, que no cine, tamén en outros mundos, na propia literatura, se a arte debe de ter detrás unha narrativa moi premeditada e unha estrutura, ou polo contrario debe ser algo moi espontáneo, que naza, que responda á emoción do momento. Eu non teño resposta, pero desde logo eu non me poido despojar, digamos, da miña parte científica. E gustaríame facelo, A verdade é que igual debería de probar máis ese hachís de... Bueno, se xenta, porque
son así de serie, son unha persoa moi cerebral, moi analítica, non? Teño un amigo cineasta, Zarauza, que me di sempre que a parte Asperger da miña familia, que hai bastante, que está sempre en min, non? E iso subxace completamente a todo, tanto as cousas que pinto como a banda deseñada, non? Fago banda deseñada partindo dun guión que penso moitísimo antes, que teño moi elaborado para cando me poño a pintar. E non creo que sexa o millor, a verdade, pero eu non podo facelo de outra maneira, necesito ter todo analizado, medido e cuadriculado antes de soltarme, non? Bueno, hai outros contextos nos que me solto moito sin medir nin cuadricular. Es máis de queimada que de hachís. E que son de cervo, vamos, casi de cervo. Era mariña, era queimada para carreira. O sea, sí, eu son moi Géminis e teño un lado e o outro, pero bueno, eu creo que a arte debería de ser unha cousa menos cerebral do que o é no meu caso, que é unha das cousas que me frena moitísimo, porque penso, a xente que realmente, non sei, Leandro como fai, pero eu creo que agarran os pinceles e xa está. Eu vino pintar con viño nunha mesa e por aquí, a tiros al pico. A mí costame moito máis, non? Creo que a arte requiere dun pouco máis de espontaneidade da que eu teño, non? Que vexo na xente que me rodea. Perdona que faga un... Tal vez a arte nun sentido máis amplio, tal vez non, seguro que sí, cada artista, cada cabeza do mundo, pero eu creo que a novela gráfica, ou cómico, ou chamamos tebeos, ou como queramos chamarle, sí que ten un pouco máis de orden e de matemática na estrutura das viñetas. Teño a impresión de que non é o mismo facer un cadro, un mural, unha peza, que 320 pezas que van nunha mesma novela gráfica, 320 as que sexan... Mais. Mais, contando unha historia, cada viñeta en grande, que logo se reduce a pequeno. Hai un sistema matemático de ampliación, de reducción, que teñen que encaixar, que teñen que ter continuidade visual, tamén no guión, na narrativa. Entón, sí que aí fai falta persoas da túa calaña, digamos, para chegar a esa cota, senón non se chega. Eu, gracias a unha cousa que son os encontros ilustrados que organiza Fausto Gema en Santiago, puiden conocer a bastante xente que dibuxa a banda deseñada, e sí que de alguna maneira hai as dúas correntes. Hai xente como Jorge Gozalo que son moi artistas, moi puros, e que o que fan é dibuxar, e a partir do dibuxo casi van materializando a historia, igual que en cine hai xente que grava e logo monta. E hai outra xente como Paco Roca que necesitan telo todo así moi analizado, moi estruturado, e que cada páxina está pensada previamente, non? Entón, supoño que sí, que todo ten cabida aí de alguna maneira, e a cada un lle gusta máis tamén unha cousa ou outra. A mellor a parcela de liberdade esta que te das para ti mesma é a acuarela, que parece a mí que é unha técnica, pero a mí hai dúas que me encanta, que son as tintas e a acuarela. Non pinto ni sei nada, pero atraenme moitísimo e teño a sensación de que son técnicas rebeldes. Bueno, a acuarela é maravillosa por eso, porque na acuarela, así como o guaxe, non, que, bueno, acrílico, non, que é o que teño ali, algo que pintas e podes corrixir e volver a él, a acuarela vai libre, non? Corre a auga, non? E fai cousas que ti non tes previsto. Eu empecé a pintar nas actividades extraescolares da APA do Colexio dos Castros de Burela. E agora, permitídeme que centro dos Castros, porque acaba de salir un artigo do diario.es sobre Burela e a comunidade caboverdiana, e descubrín, gracias a Alfonso Pato, de que ese Colexio dos Castros foi cuna de un montón de artistas. Non falo de min, pero quero dicir, de Anca Noura, da propia Antía Yáñez. Bueno, pois había unhas clases da APA nas que unha parella, ele era delineante e ela era artista así máis suelta, nos enseñaban a pintar. Tuvéronnos, eu creo que empecé con 8 anos, me parece, tuvéronnos 2 anos a blanco e negro, 2 anos sin poder tocar o color. Liña, blanco, negro, liña, que lo era casi como, bueno, sin un entrenamiento marcial, non? Un castigo, casi. Como cine de Super 8, era como que tiñas que dominar o pulso, non? Entón pasamos a acuarela. Eu recordo o paso a acuarela como, buah! Primeiro, ao principio, estás engañado, pensas que tens que rellenar os contornos e tal. Pero de golpe, entendino, creo que por ser nena o entendí mellor, igual que se fose adulta, que non, que as augas corren, e que se está húmedo se mestura desta maneira, se está seco se mestura desta outra, todo sobre o que despois leí en teoría xa sendo de adulta. Eu iso xogaba de pequena, e esa liberdade, esa acuarela, wow, salpica, se queda aí unha mancha, que divertido, fa. Aí sí que tes razón, que me parece a cousa máis rebelde que hai,
é que eu pude experimentar como nena, sin ter coñecemento de que todo aquilo conducía a un fin determinado, era simplemente que corra a auga a ver que é o que fai. E sigo disfrutando moito deso no urban sketching, porque como non dibuixas para ninguén, que para ti, pois vas a un sitio, corre color, non sei que, é divertidísimo. E transmítese tanto esa alegría que a xente acércaseche. Tu estás dibuixando, ano pasado fui a Praga e gustame moito cada ano viaxar a un sitio solo para dibuixar. E viña xente, non, arrímaseche, porque estás pasando ben, porque te estás rindo, mira, caeuseme por aquí a auga, pois ora, pum, pois ora botelle tinta, fago tal. Paso ben e transmítese esa diversión. O formato que escolleches, o da novela gráfica, dame a miña impresión de que é moi cinematográfico, non? Que te permite, pareceme moi difícil de facer, porque te obliga a moitas cousas, non? Conxugar imaxe, contexto, non sei, ten que ter ritmo tamén, porque senón, supoño que a deixarías a mitade. Non sei se... A ver, eu que estudiei física de partículas, digo que é moito máis difícil facer unha banda deseñada. Vaya. Moito máis difícil. Estou segurísima que non estar con Schrödinger e o seu gato, nin a teoría de ondas. Polo menos para mí. Nunha banda deseñada, primeiro tens que ter eso, tal como fai Paco Roca, que para mí é o maestro, tens que ter unha historia ben estruturada. E despois, cada páxina, o sea, ten que ter un ritmo a historia, como ti dis. E despois, dentro de cada páxina hai unha organicidade, as viñetas responden tamén a unha intención estética. Entonces, a composición das viñetas xa necesita tamén unha intención, e iso pensalo e prevelo é difícil. Esas viñetas, ademais, teñen un ritmo interno que é un pouco do cine, necesitas ir contando a historia como en cine, con ese ritmo. Entón, as viñetas teñen que ter un ritmo interno e máis unha composición externa. E finalmente, cada viñeta é un fotograma, entón tamén tens que compoñer ese fotograma pensando en si respetas a lei dos tercios, ou o aire, ou a lei da mirada, ou non nos respetas porque ti queres non nos respetar. Entón, ao final, son moitas as cousas que tens que estar pensando de cara a compoñer o resultado final, non? A mí pareceme difícil, bueno, tanto como que eu levo retomei este hábito cos 38 anos, me parece, ou 39, e en 10 anos levo 3 bandas deseñadas, non é como facer unha cousa por ano, non? É algo... E logo, aparte, hai que dibuixalo e pintalo, que dis ti, non? Pois se hai 6 viñetas en cada páxina, ou 9, e tes un cómic de 90 páxinas, pois calcula, non? Pois estamos falando de 500 e pico cadros, ao final, non? Entón, hai que pensalo, é bastante analítico, en principio, se non se fai iso desa outra maneira máis rebelde, pero bueno, non sei se vos sodes lectores de banda deseñada, se non nos sodes, volvede a ela, porque é un mundo apasionante. Eu volvín a ela de adulta, deixei de ler banda deseñada cando era adolescente, como case todo o mundo, e un ano, cando estaba de tribunal de oposicións en secundaria, o meu compañeiro de tribunal leía cómic, e pasábamos por debaixo, non? Mentras... Non sei se está ben dicilo, pero a xente... Tens que estar 3 horas vendo como alguén fai un exame. Non queres agobiar, non queres estar mirando para eles como se foras unha maestra de represora, non? Entón leíamos cómics, e pasoume Persépolis, foi o primeiro. E claro, de repente vin aquelo e digo, buah, pero isto como non o fixen, como non o mirei antes. Empecé a ler moita banda deseñada, e a día de hoxe eu creo que é, para min, a arte por excelencia, por todo isto que acabamos de decir, non? É porque o fai unha persoa sola, non? Que en cine... A conexión co cine, perdona que comentáis esa... Hai un momento do proceso, en que eu vivo máis ou menos de cerca con ela, que hai un guión escrito, hai unha concepción de guión na túa cabeza, ou xa está escrito na... Vou pasar a Gerardo, non sei se vale, para... Sí, por favor. Alguén me reivindicou que estuera en Carnota, entón vou falar, vamos facer un podcast distinto. O que hai ese momento do guión, que está a historia, despois hai un momento de bocetar como se fora un storyboard, chamase storyboard en cine, que é que xa tes un pouco os cuadros dos planos que vas a ter, cos muñequiños, faise máis a correr. Ela tamén fai un pouco da súa maneira eso, fai como xa con pequenos bocetos xa un pouco vai contando a historia. Xa iso animaras, xa sería un cinexín, xa sería como... Entón, a partir dun momento dado, ela toma a decisión de currarse cada viñete ca acuarela, ca libertad de acuarela,
hai que non fai con un diseño digital, ela traballa máis en analóxico, chamase Ana, claro. Entonces, pero a partir dese momento podrías facer unha novela gráfica ou unha película. Está xusto no vértice de decir, bueno, pois isto tamén valería, pero tes o guión, xa tes un pouco como a storyboard e tal, e a partir de aí, se tes un equipo de rodaxe, podría ser unha peli. Ou pode ser un cómic, unha decisión casi de editar esa historia, ese mundo que ela creou, pero o mundo está creado, que realmente é o máis difícil e o máis importante. Bueno, a veces reparamos moito na técnica, Ana mismo repara moito na técnica, porque busca a excelencia de parecerse a Manu Godas ou a Manu Larsenet, eu quería ser como a Manu Larsenet, pero... ou a Paco Roca, ou que sexa, pero é como quen fai unha película querendo parecerse a Tarantino. Sabes, hai que cada un ten o seu sello, pero a fórmula está aí, hai unha decisión que se toma no momento dado, que xa está todo creado, e hai que deixalo fluir. Bueno, por eso preguntabas de onde está o cine, onde está o cómic, como funden, cal é a fusión, non? Imos falar de Chévere, se che parece. Creo que é un momento... Vale, perdona que meter este tal, porque... No, claro que sí, vale, está moi ben, sí. moi ben, moi ben. Este é o sentido desto, que empecemos falando de ella, que vemos falando do mundo, así que Claro. plena liberdade. Pero claro, teño que ir sacando vos cousiñas, por exemplo, Chévere. Chévere realmente é unha proposta artística que ten moitísimo peso, que naceu tamén dunha casualidade, casi, verdade? E que ten moitísimas anécdotas, por favor, contanos algunha. Que ten que ver un tractor con Chévere? Bueno, Chévere ao principio tuvo moitos detractores. Pero o certo é que naces da inconsciencia de montar o que contaba antes da escoba, ese primeiro chispazo de tal, entón, daqueles 6 que éramos, pois, eu quedei ca cousa dentro, o propio inglés, logo sumouse outro par deles máis, outros non quixeron porque demasiados nervios, demasiada dificultade co público, bueno, ese enfrentamento, total, que decidimos seguir un pouco máis, entón xa, nunha destas empezamos a montar un espectáculo que se chamaba Servicio Discrecional. Está por aí hai un público que ten o libro de Chévere dos 35 anos, Kevin, vinculado co Festival de Sensa dos Niños de cinema e tal, e bueno, aí tamén se conta, pero de alguma maneira o que aconteceu é que de repente ti estás aí querendo montar un grupo, pero non tes a sensación dun grupo profesional. Realmente para facer teatro o mellor é ter afición, non é ter profesión. Ti non naces ca profesión, naces ca afición de querer facelo, non? Hai quen continúa con esa afición toda a vida, que parece un territorio maravilloso, tan guai como profesional, máis guai que profesional, diría. Pero, bueno, nós, de repente, non sei que da Diputación da Coruña, que había un medio circuito, contratábamos 3 funcións daquele espectáculo, daquele servicio discrecional. Entón, pois tiñamos que poñer un nombre ao grupo, que non tiñamos, un CIF, un MIF, tiña que haber algo, non? Entón, non sei quen tiña un xestor, un amigo xestor de cómic, vale? Xestor de jafiñas, con moitos papeles solados, cada mesa sería fácil de dibuixar, para quen sabe dibuixar, claro. Entón fomos dicir a ver que nos conviña, que tipo de empresa nos conviña, ou que tipo de que non tiñamos idea. Xe, bueno, convemos unha sociedade civil, que é o máis barato, que non nos implica moito, nin ten moitas complicacións legais. Moi ben, pois veña, a sociedade civil. Entón, como os chamades? Eu dixo, bueno, pois, Chévere Teatro, xe decidimos o nome. Entón, motivo da empresa que vos dedicades, eu dixo, bueno, representaciones teatrales. E o tipo, como era este xestoriño así pequeno, que tal, pois non chama teatro, eu non entendía a súa letra, parecía un médico daqueles de tal, e despois tamén puxo representacións teatrales nunha letra que non sei que. Esa ficha foi para a Delegación do Goberno Civil da Coruña, teñen que firmar eso, e volviu a ficha de volta, entón era Chévere Teatro, unha ficha así deste estilo, vale? E poñía Sociedade Civil, Chévere Teatro, Teatro Chévere, perdón, Teatro Chévere, despois, non sei que motivo da empresa, e aí onde poñía reparaciones de tratores. Claro, que realmente
repente, entendendo a letra daquele xestor, máis os do goberno civil de Coruña, mas de tal, representacións teatrales tampouco non é un oficio moi común, entón quedou reproducción de tractores, e era no meu piso na avenida de Lugo, que era un cuarto de dereita, e na general subindo os tractores para mí, 4 e cuarto de dereita, e así empezou Chévere, claro. Esa é a anécdota do comezo de Chévere, sí. E o de Chévere, que tamén ten así máis certa o nome, escolleche. Bueno, iso mirado o podcast de Luis Pardo do Vagón, xa vos enterades da anécdota. Non quero contar exactamente as mesmas anécdotas para non copiar a cosa. Bueno, despois de Chévere acabou sendo algo máis que un proxecto teatral, medrou moito, Sí, claro. e tuvechedes unha necesidade, casi diría que natural, no? Que vos hacía falta un espacio. Aí é cando xurde a posibilidade de que aparezca a Sala NASA, a nave de servicios artísticos. Casi me gusta Antes máis tuvo isto Río de Bravo. nave. Río Bravo foi o mundo Chévere. Non sei se aquí hai público que vira Río Bravo, que foi o gran espectáculo de Chévere que nos fixo torcer a balanza xa para o mundo profesional, pero sin querer tamén, porque Río Bravo de repente convertiuse nun espectáculo moi apreciado polo público, moi portátil, porque facíamos Río Bravo desde nun aserradero, nun barco, nunha praza, nun teatro, dábanos igual. Entón, Río Bravo, dounos moito confianza, creounos moito público, dounos unha marca para Chévere moi potente, pero tamén nos dou algo de diñeiro, volví algo de pasta de toda aquel tal, entón con ese diñeiro foi cando invertimos na Sala NASA. Entón dixemos, bueno, pois nos falta un espacio para crecer, para ensayar novos espectáculos, a nosa piruchela, non? Pero buscamos unha piruchela, pero topamos unha nave que era un mundo de grande, estaba abandonada, foi un taller facían autobuses dos Castromiles, facían, nada que era a NASA. Bueno, total, que arreglamos, restaurámosla, o que sea, intentamos aí un convenio con o Concello de Santiago, buscamos a vida hasta que montamos a NASA, e iba a ser para nós. Pero cando tuvemos acabada e vimos que era tan grande, dixemos, isto hai que compartilo. E foi cando, entón, iniciamos unha línea de programación de espectáculos, non só de teatro, claro que nós facíamos, e para iso xa era un teatro bastante raro, xa digo, con moitos detractores, porque non éramos teatro clásico, entón xa que non se vía académicamente ben, estes fan calquera cousa menos teatro. E probablemente non, sí, reparábamos máis tractores que facían teatro, é verdade. Facíamos performance, happening, improvisación, e iso non se entendía teatro, non facíamos teatro de texto. Os textos e a dramaturgia creámosla nós de cero. Tampouco estaba moi ben visto eso na altura. Estaba ben visto que representaras un Roberto Díaz Bolaño ou Shakespeare. Entón, iso foi como, de esta maneira, estes que van por libre. Realmente foi un dos éxitos de Chévere, esa sensación de ir por libre, esa creación ecléctica. Todos facíamos teatro, pero ninguén de nós viñamos do teatro, realmente. Eso iba a preguntarche, Sí. porque realmente ese formato que tiña desde sin escenografías pesadas, sin ese soporte tan importante e sin esa rigidez, aparte das temáticas tamén que vos incluíades, quero dicir, realmente ao mellor esa foi difícil introducilo e ao mesmo tempo fácil, porque a xente esperaba ver algo diferente, non? Expresástelo moi ben, sí, se o pensáramos sería moi difícil. Como era inconsciente foi moi fácil. Non éramos conscientes de... Só nos mirábamos determinadas cousas, obviamente todo o mundo do cine, sempre o cine moi perto do Chévere, a música moi perto tamén, Chaplin, Keaton, os grandes clásicos, pero de repente apareceron dúas figuras emerxentes daquelas moi importantes para nós que foron os Monty Python, que era unha referencia que traía xa este inglés, John, que estaba en Chévere, Inglaterra xa aquí estaba chegando, pero ainda en cintas de VHS, casi piratas, que non... Os Monty Python despois tiveron moita trascendencia, pero naquele primeiro momento non eran tan conocidos, E a nós xa nos costaba moito despois un artista galego que triunfaba en Barcelona, que se chama Pepe Rubianes, que se chamaba, que se morreu, bueno, que se chamando, e conocemos, admiramos tamén o seu linguaxe onomatopélico, a súa destreza en co seu corpo e con o escenario vacío, ser capaz de crear un mundo con sonidos, con recursos que nós non conocíamos hasta ese momento. Era como, hostia. Entón, aí fui descubrir un pouco ese novo camiño que a veces con un xum, flaca,
podes facer unha porta do salón, podes imaginar todo un salón, unha mosca. Entón, todos eses sonidos, ese mundo de xuntar o audio co cine, pero encima dun palco, foi o camiño que descubriu Chévere naquele momento. Non é que o inventáramos nós, pero sí que o descubrimos. A partir de aí tiramos por ese camiño, sempre co aval do público, que sempre nos acompañou, logo, se queres, falamos un pouco máis, porque houve cambios de estilo, de ritmo, eso eran os albores, de un pouco dunha marca cheveriana, moi xoven, moi de slapstick, moi clown, moi fresca, moi de... non dábamos o personaje nunca, nin de coña, pero cada vez imos dando máis, non? Por os personaxes é moi importante xa ter unha certa idade, sobre todo para facer vaqueiros de peso, no Río Bravo. E agora, nós, por exemplo, con o Río Bravo xa levamos cada 10 anos facemos un Río Bravo 01, Río Bravo 02, Río Bravo 03, xa o público pido. Nós tamén, de vez en cando, apetecenos facelo, e eu percibo que a obra é moi parecida, variamos cousiñas, pero moi parecida, en cambio, cada vez está mellor actuada, porque nós damos mellor aqueles vaqueiros, aquel John Wayne ou aqueles vaqueiros do oeste, ou versión galega, se queremos trasladalo, pero xa temos a voz, xa temos o corpo, agora sí que damos os personaxes, agora poderíamos facer a película. O que sí que mantiveche de sempre un aspecto que, bueno, eu creo que nos dous, tamén nos traballos de Ana, aparte da reivindicación, non? Sempre presente, vos posicionándovos contra Altri, contra, bueno, as minas, e dentro dos vosos personaxes, dos vosos espectáculos, tamén aparece sempre eso. A ver, os do principio realmente non sei moito, pero nas ultranoites aparece en Nevermore, aparece en Los que Paraíso, bueno, Ictus, que claramente, non? Quero dicir, está sempre aí. Creo que esa foi unha marca da casa, e o humor, que eu creo que tedes moitas... O sea, esas dúas cousas permaneceron no tempo, non sei se algunha que te digas, no, aquí falta isto que é imprescindible. En Chévere sempre houbo ou non? No, eso que apuntas de un certo activismo dramatúrxico, porque parte da dramaturxia do que queremos contar, ás veces parte dun facer dramaturxia sobre... Eu sempre digo non, o sea, sempre penso, en realidad nunca dixen, que nós facemos drama, o sea, a dramaturxia parte dun drama social X, como pode ser o Prestige, cando fixemos Nevermore, se foi un drama para todos nós, non podemos, aunque foi unha pequena revolución social no noso país, quen puido, moita xente comprometiuse en lutar contra aquilo, non só os da farándula, aí todo o mundo que está aquí neste sitio, seguramente todo o mundo se implicou, ou quen teña conciencia de facelo. Nós, antes de ser actores ou teatreiros, somos cidadáns deste país, eso é unha cousa que ademais en Chévere tuvemos, incluso o inglés xa era cidadán deste país. Sempre tuvemos moi claro. Por tanto, a hora de crear algo, sí, Río Bravo tal vez sea os espectáculos máis de evasión, de aventura, porque era creación de formato, creación de lenguaxe. Aí tiramos do western como un gran xénero que nos resultaba atractivo, pero xa pouco a pouco fomos botándolle man a cousas, a ideas que tiñamos cerca, xa digo, algunhas dramáticas, pero había que dotarlles de certo humor, que iso Chévere é onde equilibramos bastante ben. Somos capaces de, ou fomos capaces, en algúns espectáculos, non sempre, non se me entenda mal, pero a veces somos capaces de estar na risa máis alta, ter o público na risa máis alta, e 30 segundos despois ter o público casi chorando. Entón, estas curvas, estes badéns, estas vaguadas esta ondulación, para min sería o tono Chévere, ideal, que non o conseguimos sempre, pero para min é un pouco o punto ideal de Chévere. E buscamos, lógicamente, con música ao vivo, música tal, cada vez somos máis austeros, vamos hacia un camiño de menos artificio, de máis pureza, as dramaturxias incluso son tamén máis duras, a última de Ictus, o xuicio de Alexandre Bóveda, con Carlos de Castelao, tal, entendo, para que non viu o espectáculo, estamos en Xiga, podes verlo. Estarás en Ferrol pronto, non? En Ferrol creo que estaremos
cando cambie o gobierno de Ferrol, porque si non... Me dixo outro día, veñen comigo a Ferrol, tes que velo. Non que eu saiba, non, a ver si... Ai, Juan Salvador aquí, eso de que si non, non creo. engañaron, No, imagina. a ver, que é un espectáculo que... Ah, en Ortigueira. En Ortigueira. Pode, o sea, non ten nada que ver, non é unha causa consecuencia o feito das cores políticas que teña un concello, pero afecta moito. Sí, claro. Sobre todo para un espectáculo que se como é Ictus, que se falan de cousas, falase de quen era Castelao, que é o cadro a derradeira elección do mestre, quen era Alexandre Bóveda. Ao falar desas cousas, son temáticas que obviamente un sector político grande no noso país quere enterrar. Nós tampouco non temos ningún interés en desenterrar, só ven corrixir os relatos históricos, e aí claramente foi cando Feijóo na cidade, inaugurou o cadro de Castelao na Cidade da Cultura, non fai ninguna referencia a Alexandre Bóveda, e non só iso, sino que cambia o relato e di, na actualidade, que a voz de Feijóo, imaginade, na actualidade temos a Galicia que soñaba Castelao. Claro, cando escutas algo así tan demoledor, te pensas, joder, automáticamente isto vai pasar aos libros de historia, e os rapaces que veñen no futuro van a estudiar que isto era así. Entón, nós, como cronistas do noso tempo, cronistas artísticos, non, temos unha responsabilidade para correxir ese relato ou para detectar un momento en que o relato histórico está sendo cambiado. Porque se pasa os libros, xa se jodeu, non? Por iso nós, sin vir a conto, sin telo pensado, dixemos, joder, porque ni siquiera queríamos abordar Castelao, fora o ano Castelao, e nós escapamos, nós gustamos máis os camiños, as pistas forestais, non as autovías, non? Queríamos facer outra cousa, pero tuvemos que meternos ao Ictus un pouco para corrixir este posible erro histórico. A ver, que a nosa forza non dá para corrixir nada, pero sí que por lo menos pon aí un contrapunto que foi, fíjate, foi un motivo para facer este espectáculo, foi unha corrección do relato histórico, que sempre estuvo a memoria, vale, nos tampouco tíamos ganas de meterlle moita má a memoria, pero aí nos metemos a saco, como resultado de un espectáculo no que tens que ser, a partir de aí tens que ser moi consecuente, moi sincero, porque tamén un tipo de teatro que facemos ahora, no que a verdad, o teatro documenta, que se chama, non? No que os documentos teñen que ser verdadeiros, e a maneira, a enerxía de comunicar en público tamén, non é teatro de falsete como era Río Bravo, non? Aí sí que cambia entre aquelo e isto, hai unha vida, non? Hai unha vida, sí. Ana, no teu caso, a mellor non é tan evidente, tan clara, pero tamén hai reivindicación nas cosas que faz. Porque, por exemplo, colaboraches un fanzín para Amnistía Internacional. Pero, por exemplo, en Madia Leva, ademais de defender a oralidade, porque todos son contos, e tú recuperas esa oralidade, reivindicas o papel das mulleres de conservación desa cultura tradicional, da súa presencia de soporte. Eu, por exemplo, en Xaora, que é unha xornalista que está nunha crise existencial no momento, e ten esa outra parte tamén un pouco de realismo máxico que ten a súa fantasma colaboradora, e tamén en ela falas, por exemplo, valoras unha cousa moi interesante, que é esa arqueoloxía lingüística que recuperas esas falas do galego. O sea, quero dicir, hai unha parte de reivindicación, de memoria e de saberes que tamén é moi importante. As grandes historias, imprescindible conocelas, grazas. Pero as pequenas tamén teñen a súa importancia, porque, senón, pasan desapercibidas e teñen o seu valor. Faime moitísima gracia que me digas que non se ve tanto combate, porque eu teño a sensación de que estou permanentemente enzoufada na batalla. De feito, ai, non é, por si non o vería eu, que a veces son moi plana para algunhas cousas, pero supoño que non tardarei moito en ter problemas nas aulas, porque sí, porque antes aínda intentaba ser máis templada, pero os tempos que veñen quitáronnos a razón totalmente. Os profes que non quixemos ser 100% combativos quitáronnos a razón, porque hai máis ultradereita do que nunca na historia. Entón, eu a verdade é que nas aulas non é que fago política permanentemente, no sentido de somos cidadáns que estamos nunha sociedade e temos que comprometer con isto a full. E nas obras tíranme para atrás para que non o teña todo o tempo,
porque senón sería un problema, supoño. Vamos a ver, por exemplo, as crevas que traigo aí, as crevas son madeiras que bota ao mar. Eu que intento contar nesas crevas é a vida de xente tirada ao mar, xente que non conta, xente que non vale para nada. É o que ti dis, igual non son os grandes eventos da historia, pero son esas persoas abandonadas polas que hai que pelear permanentemente, non? Nas bandas deseñadas, pois, a primeira que é Madia Leva, sí que está moi enfocada ao relato oral das mulleres, pero, bueno, teño O rural, despoboamento... Claro, teño unha crítica moi grande ao caciquismo, non? Que en donde está ambientada a Madia Leva, que na Terra Chá, pois, permaneceu hasta non hai tanto, hasta anos 60, a figura de todavía había que ir a pedirle traballo a esta persoa, non? O clero tamén. E o clero, sí, efectivamente. Bueno, que teño un capítulo do clero que supoño que non me denunciaron aínda porque non le banda deseñada ni Dios. Iso é unha cousa que me beneficia. Andan hostias entre eles, Despois, o segundo, que é xa ahora, esa xornalista que ti dis, pois pertenece a un ente público galego que debería de funcionar para contar a realidade, non para estar ao servicio do partido do goberno. Non se me ocurre paralelismo ningún co que poida haber en Galicia, pero, vamos, fixeronme cambiar o nombre do protagonista malo porque era igual que o nombre do presidente dunha entidade, ente público. Bueno, en fin. O sea, é que non o sei, no mundo que estamos ahora mismo non te posicionar, non turrar, é pecar de omisión, é imperdoable. Por outra parte, turrar moito, o que eu teño comprobado nas aulas, é que ainda che produce efecto contrario ás veces. Entón, movémonos nun equilibrio tan delicado no que... Sí, ese equilibrio nós tamén padecémolo sempre en Cheve, tamén estamos termando dese equilibrio para que non sexa dogmatismo, non? Eso é dificilísimo. O que máis adoro de Cheve, personalmente, é que te poidas estar rindo un montón e, no fondo, que che estén dando todo ese mensaxe. Para min o humor é, con diferencia, a maior das virtudes dunha persoa. É moi difícil de conseguir, non? Adoro e reverencio a xente que a través do humor, pois, como vos, ou como pode facelo en España ás veces Buenafuente, ou, bueno, como foi tanta xente, Pepe Rubianes, ou quen sei. Pois consiguen estar denunciando. Que foi o pai dos Buenafuentes todos, e foi a inspiración dos monologuistas que hai na actualidade, foi Rubianes, perdón. Non, sí, eu se pudera pedir un desexo sería o de pintar ben e máis ter humor. É claro, fago o que poido, pero bueno, con queimada teño moito máis humor. Pero non me vale para pintar. Era algo que vos iba a preguntar, se tiverades que pagar algunha peaxe por estas apostas, sabes o que ti sí, porque realmente que te coartes a hora de facer xa é unha peaxe que estás pagando. E sí que concordo contigo, que é difícil ese equilibrio de... Sí, é o máis difícil que hai, eu creo, sobre todo no humor, porque o humor evidente captase moi fácil desde o público, o humor máis de trazo grosso, que se di ou tal. Tamén, se o mensaxe é moi explícito, que estás aí como querendo convencer ao auditorio de que a tua tesis é a boa, estas polarizacións políticas, por exemplo, nós, claro, escapamos delas, aunque por debaixo están, hai sempre a edición final da escena que imos montar ou tal, na edición final temos moito en conta ese equilibrio, de que a tabla quedara xusto no medio, e como nos preocupamos por eso, creo que moitas veces conseguimos ese equilibrio, pero intentámoslo en todo, incluso na elección do espectáculo, que sexa, é moi importante. Por non decir o peaxe máis primario e terrorífico, que é o de que facer cultura en galego xa é un paso atrás para difundirte en tantos espacios. Sí, xa é do bloque, claro. Xa estás... Non digo gallá, pero quero dicir... Falar galego. O sea, para eles que facendo espectáculos en galego poidan chegar a levar o Premio Nacional e poder traballar en Madrid, pois é que me quito o sombreiro. Desde logo, facer banda deseñada en galego significa acotarte a isto, non vai a vir xente a analizar a túa banda deseñada e pedirche que a traduzas para levar a Jaén, o sea, xa che están dicindo, ui, eres de esas que hacéis cultura para vuestro pueblo pequeño, non? O sea, xa solamente optar polo galego é un posicionamento clarísimo e unha peaxe.
E logo as cousas que se din, que onde dicimos nestes micros ou noutros, que nos tal, non só nos escenarios, que tamén, nalgúnas películas, no que sexa este activismo cultural, percíbese, porque non lle gusta, sobre todo. E iso trae consigo unha serie de consecuencias que son... Vetos, chámalle vetos porque son vetos. Sí, eu non... O sea, é que hasta a mí non me vexo mal, porque para min, no fondo, fame un favor. Porque senón non saliría dos programas da Jalleja, Seguido e tal. E así estou máis tranquilo, sabes? Xa non me chaman, entón, pois, fame un favor, no fondo. Eu castigos a través do cómic, pero, bueno, da igual porque non o leen tamén, non sei que... Sí, isto é máis profundo, pero vimos deixar nesta cousa, nesta línea de humor. A verdade é que é unha pena que aos que facedes arte ou que vos dedicades á cultura se vos exixa máis compromiso, porque realmente é así, dá a impresión incluso de que tedes máis obriga de defender e realmente logo pagades peaxes personais que non é nada xusto. Sí, situámonos en terra de ninguén. Eu teño a sensación moitas veces que uns criticanche porque, claro, son de corrente política e tal, pero dentro das correntes políticas máis amigas, chamémoslle así, que hai varias, non hai unha sola, hai moitas posibles, non? Hai afluentes como un río. Entonces, pero cuidado, porque entonces ahora ti, se che vai ben por algo é porque eres amigos destes. Entonces, os propios estes intentan non ponerche moi en valor, non vai a ser que lles critiquen uns outros por ser amigo deles. Entonces, está moi endenable. E a mí tamén me dito, eu, joder, queria che invitar a esta cousa, pero xa non coidei de invitarche, porque, claro, como eres cercano a nós. Entón, claro, se son cercano, mal. Se son un detractor, bueno, xa que se son un detractor, moi ben, pero... Entón, cal é a nosa posición como artistas? É unha posición incómoda, pero realmente a min é a que máis me gusta, que é a independencia. Ser independentes en cada momento, poder... Sempre que desde aí para a creación que estamos falando xa é complicada de por sí, se é unha creación ad hoc ou dirixida ou politizada ou demasiado non sei que tal, esa creación está perdendo gas pelo camiño, sin duda. Se é independente, se hai unha pulsión, se é máis segura, máis máis artística, seguramente conecte mellor que a xente, non? E tamén conecte mellor con un sector do país que tamén necesitamos esa independencia. Non sempre a bandeira en cada cousa, non, tamén necesitamos o relax de estar aquí, de falar, e aquí ninguén entra en ninguna bandeira, non aprecio. Cada un ten a súa por dentro, está moi ben, e a hora de... Unha cousa son períodos electorales e tal, outra cousa son os períodos sociales. A veciñanza, que é o que vexo que facedes aquí, entón, pois este é un bo camiño, ainda que seamos unha gran minoría, este é un bo camiño. Quería volver un pouco ao que faz ti, Ana, a novela gráfica, porque eu creo que, antes eu decías, a maior parte da xente non lee novela gráfica, e, sin embargo, eu estou vendo que é un xénero enormemente reivindicativo. Tú falabas de Persépolis, a min acordaseme Maus, por exemplo, tamén, que é preciosa, terrorífica. Eu non sei, afortunadamente está mellor valorada, porque o cómic que onde deseñaba sempre estivo así, un cousa de cativos, non ten... E ahora mesmo, o TVO, que estaba moi ben, porque había moita crítica no TVO tamén, a Ruedo percebe, Dios mío, e que un análisis social... Bueno, son moi maior, a mellor xente que non sabe que a Ruedo percebe... Non son moi pequenos tampouco. Se que non fui un pouco son de 15. Eu non sei se me caeron a min precisamente os que máis crítica social fan, ou que a mellor, pois, realmente é así. Non teño a impresión de que... Eu creo que sí, que hai moitísima crítica social na banda deseñada. É un medio... Eu xa o dixen antes, para min é a vanguarda agora mesmo. Unha porque non estás limitado por costes de produción, entón podes facer e contar o que queiras, non? Entón, esta última de Paco Roca que fala das fosas comuns, da perversión de non deixarche abrir unha fosa, xa non do que pasou durante a guerra, sino do que pasa nos seguintes 20 anos, en que se lle proíbe a xente ir a buscar os seus
mortos nas fosas pola pura crueldade de non deixárllelo facer, non? Todo iso sería igual difícil de rodar. O cómic permíteche explorar calquera historia. E bueno, claro que hai obra gráfica máis contemplativa ou máis... Ou de superheróis, non? Ese é un pouco aparentemente Ben, máis... pero cuidado, porque nos superheróis tamén hai moitísima crítica, claro que... O sea, Watchmen é para min unha das obras cumes da literatura. Watchmen, non? Que é unha obra que fala da vixiancia estatal e do control policial de Estado, non? E de que ocorre... O sea, Watchmen anticipa, ou The Boys, anticipan o trampismo, non? E critican o trampismo. Entón, no propio mundo de Marvel houve moitísima loita entre o clan Superman e o clan Batman, e por que, quen controla a Superman, que pasa, non? Sempre houve moitísima análise social e combate no cómic, pois xa non vayamos ao underground e toda... Bueno, si, o fanzine, non? Tamén que é un... O propiamente o fanzine, efectivamente, un irmán máis pobre, pero... Eu, de verdade, que creo que é un mundo que... Digo desto como da tecnoloxía. Eu son profesora de tecnoloxía, cando debería de ser de física, non? Pero eu voto pola tecnoloxía, porque é unha disciplina que che permite manipular, cortar, pensar, ser crítico. Entón, voto a favor da tecnoloxía sendo física. Voto a favor dos de Burela a muerte sendo de Trabada e Friol, non? E voto a favor do cómic a muerte sendo unha intrusa neste asunto, quer dizer, acuarelista aficionada. Eu voto por esta xente porque creo que é apasionante. Eu tamén quero dicir, voto por ti, porque ti das clase de tecnoloxía, sabémoslo, porque hai un decreto de bilingüismo armónico, etc., que prohíbe algunhas asignaturas, sobre todo as de ciencias, que sean dadas en galego. Ela infringindo todas as leis, cantas hai ao noso redor das clases de tecnoloxía en galego, alá en Boiro. Eu intentei ter en secreto estes últimos 10 anos. Aviso a inspectores. Non sei que audiencia ten este podcast, pero... É probable que estés coitando o ministro o conselleiro de Educación. O do baloncesto, no, de Cultura, de Educación. Cultura era Marquelo, non? Se piña da banca. Unha é de la Linda, da Román, e outra que ahora dividiron as competencias de Educación e Cultura. De todas formas, é oportuno, xa que saliu este temiña, sin ánimo de entrar moito, pero porque ahora acaban de presentar un plan, o plan polo galego, non? Que esa é a palabra plan sempre les gustou moito, a verdad? Plan Galicia, Candela do Prestige, plan non sei que, ahora o plan polo galego. A palabra plan, que realmente debaixo pode que haxa un plan, que habrá que consensuar, e entonces votar abaixo o plan anterior, que era o decretazo aquel que bastante daño fixo todos estes anos. E parece que neste novo plan incluso abren a porta a estas asignaturas de ciencias, as outras técnicas que podan ser dadas en galego xa como unha normalización do galego, estaría moi ben, É que, non sei se é de dominio público, pero no plan de normalización lingüística o que se buscou foi que as materias do progreso, as de ciencias, as de enxeñería, fosen dadas en español. Estamos transmitindo un mensaxe clarísimo. Igual que outra perversión, bueno, ahora perdonade, este é a miña turra, pero a tecnoloxía, que creo que é unha materia realmente, eso, defendo tanto porque non é a miña, non sinto aí un ego. O sea, é a miña, pero non tiña que ser. Sí, sí. A tecnoloxía retirouse dos niveles de terceiro da ESO, retirouse para atrás para primeiro da ESO. Igual significa que en terceiro non hai, por tanto, desde segundo hasta cuarto non se cursaría e en cuarto é voluntaria. Quen credes que cursa unha materia que está centrada basicamente na electrónica, na mecánica, na computación? Nenos ou nenas? Nenos. O que está pasando é que as rapazas non cursan a tecnoloxía, consecuentemente logo non a collen en bacharelato. E dentro de 10 anos non tendremos enxeñeiras nin arquitectas. E iso para min é gravísimo, é intencionado. Non creo que iso sexa casual. Creo que hai unha vontade deliberada de buscar unha sociedade mansa, onde as mulleres teñan menos presencia en determinadas áreas e además castelanizada. Entón, eu creo que iso hai que denunciarlo sempre en todos os micros. Sí, é unha estrategia perversa, pero seguramente estudiada, sí. Que espero que Alan Moore descubra un día e faga un cómic sobre. Tamén é outra estrategia perversa foi o galego normativo da TVG. Creo que iso foi unha estrategia moi estudiada para que a xente non falara galego. Porque como ninguén fala ese galego da TVG, total, Non me atrevo. Esa te quedas no castelán e o canto. Eu non sei.
Pero como non sabes? Si vai É que na miña casa eso non se broma, fala. pero realmente Non, é unha realidade, é esa así. ten que ver con esa realidade, entón, Un certo desapego que o que estás Sí, vendo o na tele desapego, non se sí. corresponde co que ti falas en casa. Claro, entón xa Iso falas dificulta moitísimo. castelán ou que sexa, son estrategias que parece que non, pero están aí de dar resultados perversos que ponen en dificultad a nosa lingua, que non, por eso hai que sacar a espada da defensa da lingua cando eso tiña que ser absolutamente normal. Bueno, afortunadamente agora hai un plan polo galego que se cumplen, é maravilloso, que se cumpla, por favor. Bueno, que se coñeza primeiro, Que se cumpla, que que se se destinen dote fondos, do que se orzamento, execute. que se execute, Sí, se porque lo orzamento o plan pode ser maravilloso. o plan faco cheo que un plan moi rápido que sea, Bueno, Que Pois se debe cumpla. levarlo no a papel cabo, o se fai, logo que claro, teña facer un fondos. plan, xa cho fai cho Gemini, inteligencia artificial, bueno, Gemini, fai o plan polo galego, Non use heresía, por favor. Pregunta, bueno, igual tú dirías outra cousa, pero vamos a pasar aos personaxes, por favor. por favor. Por favor, ti sabes que este momento tiña que chegar, Miguel, pero Sí, non é me o quero momento que preguntarle... vai no, este momento tiña que chegar me caje na Mariluz. Efectivamente. Pero Son tamén me momentos interesa como a puños. Podes remeter o momento. Eso ten que ser así. Porque, bueno, digo, ya amenazote con que temos que falar do noso percerelleiro furtivo de cabeceira, porque é así. Sí. Currás están nas nosas vidas sí ou sí desde hai moito tempo e na túa para sempre, xa se siente. Non sei se, supoño que igual a estas alturas te permitiu moitas cousas, Currás. Moitas. Bueno, claro, o Currás permitiu mareas vivas en xeral. En xeral, a todos, En xeral, sí. foi un gran formato que nos permitiu moitas cousas que están dando ainda frutos agora, o sea, non só saliu Currás de aí, nin Miguel de Liga, saliu moitos máis nomes que, como xa sabedes, non quero nomear o seu para non esquecer a ninguén, pero sí, eu tuve unha sorte tamén de poder ter ese caramelo, ese furtivo que todos levamos dentro. Sí. Porque eu dixía, pero como ten tanto éxito este personaje que está máis ou menos ben feito? Si, ocurreime a cousa de facelo minimamente ben, pero que a verdade a Costa da Morte, eu son dali, por tanto tamén xa me cae máis cerca, collí unha variante finisterrana, ou estas cousas do Mecajiname, todo este mundo, pero dixía, pero tampouco era... Como puños, non? Sí, pues como toda aquela cousa, bueno, nunha serie onde o protagonista é un xuís, falamos antes, mira, eu iba para a xuís e acabei de furtivo, ves? Entón, o xuís deixei o Luis Tosar, e realmente os conflitos sempre estaban entre o xuís e o furtivo, que é onde está os contrarios, pois aí generas o conflito. Por tanto, un personaxe como o Currás, que entraba de reparto en 3 capítulos na primeira temporada, pronto ganou o beneficio do público. E aí quería ir eu, por que ganou tanto o beneficio do público Currás? Eso anduve na cabeza durante bastante tempo, hostia, está ben. Cheguei a pensar que eu que eu facía o mundo de ben, que sí, home, que o defendí máis ou menos, pero non era esa a razón. É a razón claramente que toda Jalleja leva un furtivo dentro, señores e señores. E claramente empatiza con un personaxe, o personaxe do furtivo, fixera o actor que o fixera iba a empatizar, uns máis que outros, sempre sabemos isto, pero porque é un personaxe, un caramelo de partida, non? Eu peguei para facer o auténtico da Costa da Morte, como correspondía, que nun momento dado hasta me obligaban a facer en galego normativo, non me recordades este, que tampouco me contei. Eu resistime e dixo, non fago un persegueiro da Costa da Morte en galego normativo porque non teria sentido. Entón, eu retirei-me da serie, a fase de casting e todo aquilo. Dali a un par de semanas volviu a chamar Reixa dicindo, bueno, no teu caso, no teu personaxe, non algo máis da serie, o petróleo, non sei, os que son máis dali do Porto Sás, imos permitir, foi unha decisión dele en contra dos criterios da Jalleja, que a Jalleja tiña que ser normativo. Entón, eu volví a incorporar a serie, finalmente todos sabemos que un dos grandes logros de Mareas Vivas foi que se falara cunha variante auténtica da Costa da Morte, creada con Seseo, e iso romper o cerco do normativo, e volvemos ao mismo, foi crucial para esa serie. Tamén para o meu personaxe, pero
bueno, quero contar que houve que pelear, non fui así xa, non ben dado, houve como tal, peleouse, ganouse aquela pelea, emitiuse a serie, e a partir de aí, cando se emitiu, e o público falou en audiencias do 50%, aquel boom, foi un fenómeno social, xa sabedes, a partir de aí sí que xa foi todo moito máis laxo, que fale con Geada se seu quen queira, non hai ningún problema, a partir de aí xa daban permiso, xa entraron moitos personaxes, tal. Aquela rectitud das cousas que impuña a galega, caeron como un castelo de naipes, a serie emerxeu cun mascarón de proa, rompeu todo o que tiña por diante, foi un antes e un despois, nos nosos rutinas, nos nosos corazóns, na nosa lingua, eu escuto frases de currasa da xente musicando. O sea, trascendemos a un produto audiovisual, que iso é, para mí, o máis bonito que pode haber, e sin caer moito na emoción, porque tamén me emociono, porque, efectivamente, tamén tiña que confesar que ás veces curras tuve que botalo de dentro de mí. Porque vendíame demasiado. Non é o caso da hora, que xa deixo volver a entrar outra vez, e xa me volvín a reconciliar, estou moi feliz e moi contento de terlo feito, pero houve momentos que eu pensaba, me cago en curras de Dios. Bueno, este así con respecto a ese mundo. E no mundo da novela gráfica, a construcción dos personaxes, me imagino que é igual en calquera novela, pero claro, ti tens que dar un plus a eso, porque nos pos o escenario e o personaxe. Tú xa lle pos cara que a actitude do lector é que te imaginas o personaxe a túa maneira. Tú xa lle pos. Entendo que cadrar todo ese personaxe ten o seu aquel tamén. Ou, non sei, pareceme a min que é un exercicio complicado. Bueno, é a parte máis divertida de todas. Seguramente. Claro, con respecto ás persoas protagonistas, eso, a ver, a mitad do tempo eu non estou prestando atención a nada do que pasa ao rededor. Eu estou na miña tal, entonces estou me imaginando cousas e entón eses personajes xa me veñen despois aí. Digo, mira, tal fulana, simpático sería unha tía de moi flaquita, co pelo así, tal, laranxa, que fixera, que se enfadara moito con tal. Entonces veñenme de todo o tempo que fantaseo. E despois, os secundarios generalmente son personajes que eu adapto da realidade en función de que me caigan ben ou mal. Vale? Entonces hai un personaje, por exemplo, en Xaora, que é o fillo de Sancho Gracia, porque me parece guapísimo. E dixemos, xa que vou ter que inspirarme en alguén, entonces empezo a mirar, e fago cousas así físicamente, non sabes? O fillo ou o neto? O fillo, perdón. Non quero mal meter. Non te me metas curro, que lle chamei curro hoxe porque me conducindo unha mão no volante. Eu son moito das dúas generacións, das dos Gracia. Entón, claro, o diseño dos personaxes no meu caso, claro, é amplísimo, imagínate, eu podo decidir se quero que seña unha persona con nariz ganchuda e prominente por algo, ou que se mova desta maneira, ou que estea batida. Bueno, claro, esa expresividade que permite o cómic é fantástica para definir personaxes, non? E se iso combinas con alguén como a min, que estou así, eso, onte levanteime pensando en dous personaxes claramente, con os brazos largos, e non nos dibuixei aínda, e vanse me esquecer, verás. Digo aí para que quede grabado. Teño medo que hasta estuvera imitando a Liniers, que é un dibuixante argentino maravilloso, que era Liniers, que era o que viña con Kevin Johansen. Non tuve tempo ainda a sentarme a pensalo, pero sí, de todo o tempo se me están ocurrindo así. E xa dibujastes con Liniers na sala Capitol, non? Dibuixei con Liniers. Sí, por cierto, vamos a decir, aquí hai foto, hai Ocho Manaco daquele dibuixo que fixo el colectivo. Sí, bueno, non o conocedes a Liniers ni a Kevin Johansen. Kevin Johansen é un cantante argentino maravilloso, maravilloso, que vai de triste. Entón, para compensar o triste que do que... Enamora desde a tristeza. Sí, sí. Bueno, mejorando o presente. Total, que trae con ela un dibuixante para desdramatizar un pouco a cousa esa. E o dibuixante, que Liniers é simpaticísimo, está todo o tempo interpretando as cancións de Kevin a través de macaquitos, non? Que talento. En un momento dado sale a buscar polo público xente. Entón a min agarroume no trenecito ese. E eu, feliz, eu súbome, a verdad, para a festa, ben. Para a festa, ben. Subime co trenecito, levounos ao escenario, como ele estaba dibuixando ali, pois dibuixei eu tamén. Entón eu fixen un dibuixo que lle regalei, lle regalou a min un, e agora teño Liniers. E máis víase na pantalla como estabas dibuixando ti con ele, non sei que che dicía, como eso estaba sendo grabado con unha cámara cenital, e víase, proyectabas a pantalla, aí hai o vídeo das túas mans dibuixando, que tal loco todo ese cacho de dibuixas, regalouche que o testillo, non? Regalou o modelo, sí.
Bueno, xa falamos no. del, Total. xa dibuixastes con el. Eu creo que a xente que fai cómic en general ten dibujos animados na cabeza todo o tempo. Entonces, de aí salen personajes, necesariamente. O sea, eu ahora mismo non me vedes que de vez en cuando poño cara de Ayuso cando fala Leticia. Pois desconcéntrome e estou pensando, este señor de aquí con esta cara tan guai non podía eu me metelo en tal e igual. E volvo en min cando me dou cuenta de que estou poñendo a cara de Ayuso e digo, vergonza que está sendo grabado eso. E onde vou, está Leticia aquí falando algo en serio, sabes? Bueno, a mí de Leticia, para pasar por Leticia, costa moito. No, sabes que tamén está guai porque pensando nos cómics que están aí, que hai o Medialeva, o Xoga, que son máis relato de guión, que pasan cousas. O primeiro Medialeva, vou contar un pouco, que é como relatos cortos, como se fora ilustrar contos, relatos cortos, por tanto é un cómic, é unha novela gráfica, pero non é novelado. O segundo sí. O segundo xa é unha historia que pasa de principio a fin, máis de estrutura de novela, non de relato, non? E o terceiro, que é este da pausa, estes personajes realmente son reales, porque é a crónica de todo o que aconteceu no estado de alarma durante a pandemia. Entón, Ana facía unha páxina diaria do que acontecía no mundo, no ensino, na política, en Galicia, en España, no mundo, que sea que a pandemia. Entón, esa páxina son que 50 e pico páxinas, non? Que iba publicando a diario todo ese material na pandemia, pasou a pandemia, se son os todo rollo, e iso quedou aí. Entonces, eu tamén animei un pouco, porque me gustaban moito esas páxinas, confeso, animei a que creara unha publicación. Outra publicación, que non é novela gráfica exactamente, que había que ponerle outro nome, outra publicación con esas páxinas do estado de alarma, 5 anos despois, ela tamén ocorreuse nas páxinas da esquerda, nas da dereita van esas páxinas, nas da esquerda creou novos diseños desde a actualidade, novas inspiracións que teñen que ver cas páxinas, ou co seu mundo, etc. Entón, saliu este artefacto editorial que é a pausa, que para mí a mí gusta moito, e aí xa non é un xogo de personaxes, é un xogo de realidades, non? É outra dos tres que ten, bueno, era por... De todas maneiras, unha das cousas boas que saliron da pandemia e de redes sociais, porque isto empeza como unha cousa en Twitter, non? Sí, en Instagram, sí. En Instagram, empecé en Instagram. Iba a decir que, de todas maneiras, o 70% dos personaxes dos tres cómics os gestos son de Miguel. O sea, se eu mira ben, está Miguel. De feito, Fausto, o noso amigo Fausto, ás veces díceme, pero esas maus que lle puxaches son muller, Dios mío, pero que son maus de ir arare, o noso máis de Miguel. Porque eu, como me falta formación artística, non? Porque tuve que facer a dos Quarks, non sei dibuixar ben as maus, nin as poses e todo eso. Entón poño a Miguel, que é actor, o sea, claro, isto é un lujo, imagínate, non? Entón digo, Miguel, fai que estás termando aí unha pícara no colo e tal e cual. E dibuixo, entón, eso, o 70% son Migueles transvestidos, que tamén lle gusta, entón. Sí, de feito, foi o meu oficio, teatro, televisión, cine, pero tamén ahora este rollo de posar, que eu non tiña, non tosar, ou posar, este rollo de posar, pois, para min é unha nova habilidade artística. Entendo os que posaban para Miguel Ángel ou estes clásicos todos, que no fondo había que saber posar, non valía calquera. Faría un casting de posadores, o que sea. Bueno, eu teña a sorte de tela ela na casa, entonces, e jola, a veces estou facendo a comida, ou estamos, entre tanto, ela está dibuixando concentrada, cas acuarelas, co que sexa na... Efectivamente, métese nunha concentración que é como un furado negro. Pero a veces, dime, Miguel, podes poñer esta postura? Que postura tal? Eu, que sartén... No, pois imagínate que a sartén é un fouciño, que estarías dando así que fouciño, o que sea. Ela descríbeme o que eu teño que facer, eu rapidamente intento facer, e a partir de fago estatua dese movimento, estou o tempo que ela colle o meu dibuixo, tal. Eu penso que vai ser algo parecido a mí, pero a mellor é a postura dunha vella, que está aí. Entón, despois non se parece a min, pero de alguma maneira eu profesionalmente xa estou metendo no meu videobook, pois xa hai novos aviso para Leandriños e xente así que se queren un bon posador, aquí estou, son un posturetas de clientes.
Bueno, o cine une vos de moitas maneiras, porque a túa profesión, clarísimo, no? 42 películas, ou igual xa son máis, non o sei, bueno, 40 e pico películas, Non son físico, 12 non levo a series, curtas, bueno, un montón delas que te conocemos en moitísimos aspectos. Pero que Ana tamén utilizas o cine a nivel profesional. Tú, como docente, tamén traballas con cine. Non sei se iso é unha osmose que ao final invade o cine, invade todo, ou... Empecé no cine 3 meses antes de conocelo el, que quede claro. Pero claro, de repente chegou el, imagínate, non? Claro. Bueno, a saber, Miguel impregnou todo de creatividade, todo, da igual o dibuixo que o cine, que as clases de tecnoloxía. Onde está el, todo se enriquece, e brota, é broma. Pero... Porque ten campo abonado, que si non... Porque ten dentro, hombre, non é que ten dentro, Tienes que sacarlo, por favor. Claro. No, pero sí. Pero tamén se traballa, eso cultivase. Claro. E o cine, claro, cando empezamos, eu empecé en Boiro con os compañeiros, a través dun grupo de formación, pois nese momento en que todo o mundo puido empezar a ter unha cámara, non? Que xa a cámara non era un artefacto tan pesado, é dicir, bueno, xa tiña unha cámara de VHS donde iba, pero donde xa nos centros todos empezaban a tela, e entonces pareceume que era unha ferramenta poderosísima, claro. Non só porque teñas que descifrar os códigos do que estás vendo, que é moi importante, porque xa están metendo doblada a todas horas, senón pola posibilidade de expresarte a través do cine. E eu creo que máis que nada os rapaces, as rapazas deberían de ter formación artística na secundaria, non? Sí, saber usar os móviles, esas cámaras que xa ten, o sea... Todo xeral, expresarte, o sea, a túa capacidade de expresar as túas emocións, os teus pensamentos, vai generar a empatía e a asertividade para ser crítico con algo. Entón, eu creo que é esencial, non? Si hai moita xente que o dice, bueno, este Ken Robinson, hai pedagogos que están moi polo labor. E entón, a arte podes expresar de moitas maneiras, pero o cine é unha ferramenta magnífica. E sobre todo naquele momento, cando empecé que se vía que a través das redes sociales iban poder publicarse de YouTube os traballos que fixeran os rapaces. Entón, eu empecé con eso evolucionou a un festival, que é o Festival Olloboi, de Boiro. Escolar, que non saiba que xa leva moitas edicións. Moitas edicións. Desde 2002 empezaches, non me parece? No, sí. No, espérate, teño que rebobinar desde o 8. Empezamos no 8 realmente, o que pasa que a de 8 non lle chamamos e despois desde o 2009 xa arringamos. Foi un artefacto que foi medrando pouco a pouco, pero que chegou a moitísimo alumnado, porque realmente se viviu unha eclosión da creatividade a través do cine enorme. Eclosión da que xa caímos. O sea, a xente... Socialmente. Socialmente nas aulas, o alumnado ahora mismo estamos nese momento social ou foi inducido a ese momento, que é o de non querer crear, non querer mostrarse, tanto non mostrarse en pantalla como non mostrar os sentimentos, ser reacios, non? Entón, os rapaces e as rapazas de hoxe están encavernados, costa moitísimo máis sacalos afora do que antes. Paradóxicamente, esta macroexposición ás redes sociales, bueno, paradóxicamente non, igual a macroexposición foi a que produciu que se metesen dentro, aunque estou vendo aqueles rapaces que están con redes sociales, habería que saber. Bueno, porque é o que se interesa. Pero venas, o sea, hai tal empacho do consumo e do consumo de píldora breve que non se toma a xente o tempo de crealo ti. Consumes, non faz. Entón, eso é un momento social moi grave, gravísimo. O cine agora mesmo, eu vi no Olloboi este ano, colleu o relevo, xente que foran alumnos e que participaron no seu momento como alumnos, agora son equipo directivo novo. Eu quero darlles as gracias aquí tamén públicamente, porque de outro xeito morrería, levábamos 15 anos facendo, estábamos agotados. Calquera proxecto social, como seguramente sabedes todos, supón un coste persoal enorme. Entón, esta xente que o colleu, agora están vendo iso, que é unha participación moito menor do que había, a pesar de que o esquema se enriqueceu e creceu. De todas formas, a nos vai-nos a marcha, por retomar a túa pregunta, ou a teu comentario, efectivamente, daquele Olloboi, que xa lle demos moita alma no seu momento, exploramos formatos dentro do propio Olloboi, do festival, creamos a muchachada. A muchachada é facer películas no día, grupos de chavales asesorados por cineastas profesionais como nós, de interpretación da dirección, da fotografía da igual, un grupo de 14 ou 15 chavales que poden vir de Neda ou de onde sexa de Guitiriz,
aparecer en Boiro a primeira hora da mañán, darles unha temática da película, do tema que se vai facer ese ano, da igual. Entón, ese grupo de chavales, hai que crear a historia, tes 4 horas para rodar, 4 horas para montar. Perdón por inciso, a historia parte de veciñas do lugar que lles contan algún relato local. Si, as mulleres e o mar, o textil en Boiro, nesa zona, cada ano buscamos unha temática, o supoño, non? E funciona moi ben, porque é cine de guerrilla, cine express, e veis os chavales creando, tamén cos profesionales, que as informantas, que son sempre mulleres do lugar, e tal. Entón, o resultado que salen películas de tope 4 minutos, que xa se poñen a noite nunha gala que hai de entrega de premios, os premios que manda a xente, as curtas dos institutos de Galicia, tal. Este formato que é muchachada, que é facer cine, como se fora peixe fresco do día, que empezas ás 9 da mañán e que ás 9 da noite xa está exhibido e incluso premiado. Isto era unha tolería, é un medio vida nun festival de Las Palmas nas Canarias, de cine de guerrilla, pero era durante 3 días, o que pasa que nós fomos máis alá e facemos durante un día non, durante 10 horas ou que sexa, ou menos. Ese formato foi super bonito para os chavales, foi das cousas que emerxiu máis do Lloboi, que se sigue facendo. E dicía que nos vai a marcha porque, aunque en Lloboi xa se está dando o relevo de alguma maneira a esta nova xeración de xente que xa medrou, as novas camadas do Lloboi xa medraron como nenos ou como nenas, agora son mulleres e homes que xa teñen a capacidade de coller o timón. É maravilloso que ese relevo, no caso do Lloboi, produciuse. Nós, entre tanto, fomos para lá, para a outra das terras de Ana, que Ana é lujesa polos 4 costados, e tamén é de Vilaformán. Vilaformán é concello de Trabada, cerca de Asturias. Aí ten casa por parte de pai, e máis hai unha comunidade, é unha aldea pequeniña, pero aí fixemos unha cousa que chama Cine do Eo. O Eo é o río grande que pasa ali, no que antigamente había Salmóns. Acordades vos, o Eo que había Salmóns, ou xa non se van a... Aquel río galego que acaba en Megadeo, na Veiga, Megadeo, Ribadeo, nós fixemos un festivaliño, chamamos de Creadoiro, porque é unha convivencia de 4 horas, unha semana, non? Con artistas novos, emerxentes, con artistas consolidados, con veciños, con xente xoven, dese perfil máis noviños do Colexio de Trabada, con veciños xa moi maiores. Entón, collemos cousas do Festival de San Sadurniño, que están eles por aquí, as fotos ven tamén Manolo González. Temos unha irmandade con festivales do rural, con San Sadurniño, con o Festival de Cans, o Champañalá, con o Festival de Cans en Porriño, que tamén estuvo Pato de Cans, o director por ali. Haces unha rede de carreteras secundarias que dixía antes, do rural, pero con unha personalidade ben marcada e con un estilo non facer. Non tanto para chegar moi lonxe, sino para nutrir moi cerca, non? Algo así. E estamos, deixamos o Lloboi un pouco, pero xa estamos cocinando veo, agora chegamos dali, acabamos onte limpando todo, saneando todo, e chegamos un pouco co sono xusto en cada ollo, para estar aquí en sitio nós, paramos de un lado para outro, iso que estamos de vacacións, e así somos, en certa maneira, tamén. Teño que facervos un par de preguntas obligadas, xa sabedes, de todas as entrevistas. Bueno, casi vamos ir rematando, non? Que me diga se factura por aí, pero bueno, xa estamos achegándonos casi a hora e media, vos temos esgotados. Pero hai dúas cousiñas que sí que vos quería preguntar. Unha delas, eu creo que yo teria que preguntar a todos os actores galegos, porque non sei se estades un poquinho fartos de ser o narco perfecto. No, mira, eu estaba farto. Me lembro que se pregunta porque efectivamente eu estaba, que xa fixen entre bateas fai anos, despois a vida por diante, a Operación María Negra, non fixen Fariña, pero todo o público di tamén fixen Fariña. Eu xa me digo que non, porque a historia pública é inútil. Entón, se estuve en tantas que a miña sensación, cando fixemos ahora Clanes, esta que estamos ahora, que por certo empezamos a rodar ahora en agosto e setiembre a terceira e última temporada, xa estou en fase de récord de Clanes, xa estou en modo capo, bueno, xa por dentro xa noto a transformación. E cando fixemos Clanes... Eu tamén.
Queres que non leva un tempiño meterse na personaxe, non é así de un día para outro. Entón, que eu preguntei á produtora Emma de Vaca Filmes, dixe, por que facemos ahora esta serie neste momento? Se fixemos tantas de narcotráfico, que máis podemos aportar? Dixe, non, bueno, pero como produtor galego que son do Jorón e tal, pois isto fai unha ilusión facer unha serie de narcotráfico e tal, é un género que me gusta e tal, dixe, bueno, veña va, se te fai ilusión, e os de Netflix tamén fai ilusión, non vos vou quitar a ilusión, fajamos. Fixémosla, funcionou tamén a audiencia, esta especie de xénero de narco culebrón, chamamos así un pouco porque hai moita paixón. Bueno, en realidad todas as series casi todas teñen ingredientes parecidos. O que pasa que aquí, en vez de ir a... Eu concluín que este é o noso western, o western galego en realidad é o xénero do narcotráfico. O sea, que pasa, en vez de ir a cabalo, seguimos en planeadoras, sabes? En vez de mover búfalos, movemos fardos, vale? Hai matices aí, pero a maneira de actuar, os tempos, son de género como se fora... Entón, concluyo que ese xénero para o noso país, para o noso sector, sobre todo profesional, está moi ben. Entón, creo que deberíamos seguir facendo máis películas de vaqueiros, ou series de narcotráfico. Os de Hollywood fixeron cantas películas de vaqueiros. E depois os italianos, o espagueti western, hasta Chevrolet fixo Río Bravo. Entón, cerrando un pouco o ciclo, creo que, aunque eu ideolóxicamente o tal, digo, xa que aporto o narcotráfico, pero a nivel de oficio, de profesión, de tal, aí están os filas. Porque realmente dá moito traballo, xenera, está ben que Netflix, que veña a gastar a pasta aquí, en vez de gastar en outro sitio, non? O sea, que invirta aquí, rodamos aquí, é bastante cómodo, genera sector, non só por os actores e as actrices, sino tamén pegas unha patada de calquer elemento do equipo técnico que precises, desde a gente de vestuario a un director de fotografía, a quen sexa, hai moitos e moi cualificados, e moitas e moi cualificados. Emma de Vaca, por poner un exemplo, que o Fosco de Portocabo, estou dicindo xa nomes concretos de tipos que teñen produtoras e que se codean, que se tutean cas plataformas, con Netflix, con Amazon, que cerren os acordos, os negocios, series que se podan aquí, ou non exactamente, o que sexa, non? Isto é moi novedoso, isto non pasaba hasta fai moi pouco. Isto, sempre éramos Galicia como unha subcontrata de algo, e darles as subvencións, pero sempre os que viñan os de fora a dirixir, a producir e tal. Ahora estás invertindo, entón, está ben que haga boas produtoras daqui, que se tal, e logo que sea exceso de narcotráfico, vale, xa digo, eu justifico polo género, pero aí cada espectador é libre de castigar e non vela, pero eu creo que non está sendo castigada porque está sendo moi vista. E non só se ve en Galicia ou España, ve en 200 países de todo o mundo. E hai millóns de espectadores implicados véndonoslo a nós, é o noso rollo daqui. Sí, non vendemos a millóns das historias a nivel ético, ou a nivel... Eu tampouco a veces penso, hostia, estaremos facendo xa a apología do narcotráfico. E ás veces para algunhas... Os que fan cousas de vampiros non teñen esa... non se non teñen ese conflicto. ningún... Non, ese conflicto teño eu, ou tiño eu, xa non o teño. Bueno, ti na tua carreira pasaches por varias cousas, producción, interpretación, guionista tamén, o sea, que che queda por facer? Que hai aí que digas, isto teño que facelo? Pois gostaríame producir un cómic de Ana Moreira se levalo ao cine. Carai. Sí. Sempre que estou vendo as súas historias e tal, sempre digo, isto debería pasarse ao cine, pero como? En formato de animación, en formato en realismo, eso, pasado a actores, non sei ainda moi ben, nin teño a forza de producción, pero si a enerxía da dirección. Moi ben. Ana, e ti, cando ves unha páxina de alguén, diría que poidas decir, isto encantaríame telo feito eu. Hai alguna? Hai mil. Bueno, empezando por Mafalda, Calvin and Hobbes, todo ese tipo de historias sinxelas, pero profundísimas. Que eu enterei hai pouco que Mafalda iba a ser para un anuncio de uns electrodomésticos. Pois non lo sabía. Pois sí, parece ser que é unha tira que iba a salir para anunciar uns electrodomésticos
por iso lle puxeron varios nomes aos protagonistas que empezaran por M, porque a ese electrodoméstico empezaba por M, e logo non saiu adiante e Tino decidiu utilizar o personaxe. A mí me ten enamorada, moza. É dunha grandeza... Bueno, Que é reivindicativa, non? Sí, claro. Sí, tamén, sí. Eso, Calvin and Hobbes, Manuel Arsenet, eu facería calquera das obras del se puidera, este portugués francés, como se chama, encántame, pero... Dos pasos, o... Non, o dos equinocios, que ten o apellido portugués, porque... Os equinocios de Kiko Cadaval. Equinocios. Calquera cousa de Miguel Anxo, imagínate, non? É que, eu sei, eu admiro tantísima xente que, ojalá. Eu creo que para rematar, Abrimos o micro ao público un poquinho se alguén quere Si alguén quere visitar, decir porque están algo. aí tamén, carai, sufrindo. alguén quere decir algo? Si vos apetece ir comentar calquera cousa de Cheve, dos cómics, Como? Sí, efectivamente están abertos os cómics, sí. Efectivamente. Sí. Aí os tenes, xusto nesa esquina. Aí están. Vale, deso falamos despois. Non sei se nos- Falad de vos se vos apetece algo Ou contádenos en que estades en este momento calqueira de vos, que seguro que tedes, tú xa nos contabas Eu que estou ibades empezar a... Bueno, mañán, ainda que non sei cando se vai emitir isto que sexa, pero mañán estamos en Cariño con Ictus. Ai, cariño, era, Na perdón, mostra decía Ferrol. na mostra de Cariño abrimos mañán. Igual se chegou na prensa de tal o que sea, así estamos mañán. E despois estou preparando xa para facer a terceira e última temporada de Claves. Despois a xira de Ictus, que despois imos 5 semanas a Madrid, porque a coproducción co Centro Dramático Nacional, onde temos que estar aí no Teatro Valle Inclán 5 semanas, a xira para Euskadi e por Galicia. Bueno, un non parar outra noite na Capitole, un non parar así o Festorrio de Lira, non sei se conocedes o Festorrio de Lira, pero está moi guai. Es que nos quedan tantas cousas, non Que é un temos teatro tempo, hai popular, que facer que unha se- segunda edición. Sí, moitas cousiñas, pero tamén, pero máis importante, en que estamos? En deixar tempo para nós. Moi importante, cada vez máis. Deixar tempo para nós, ainda que despois logo enchemos con cousas que nos gustan, pero estamos en menos traballar e máis disfrutar. E se conseguimos a joia de marear, que traballar disfrutando, ese é o que andamos buscando, non? Esta é unha pregunta. Sí, Eric. Quería preguntarle a Miguel como foi aquela colaboración con Touriñán na película Cuñados. Pois esa foi unha historia dunha amizade con Touriñán, máis con Federico Pérez, con outro cuñado. E nós tiñamos un proxecto, fíjate, que se chamaba inicialmente Amio, que ven parte de Alfonso Zarauza, outro director de cine. Hai unha película que se chama Os Fenómenos, non sei se vistes ti Os Fenómenos, sobre o pinchazo do urbanismo, do ladrillo, tal. Entón éramos 3 albañiles que traballábamos nunha obra. Aquela película foi algo máis que unha película para nós, sentou as bases dunha certa amizade entre os 3, ou un pouco máis profunda. A película acabou, distribuíuse, pero nós seguimos como, hostia, deberíamos xuntar estes 3 personajes e poñelos noutra situación. E foi un chispazo noso, empezamos a elaborar uns conceptos de guión e iba a se chamar Amio. Amio, que é un sitio que hai en Santiago onde van as autoescuelas e o Jando, e aí hai moita pasta entre os tratantes, sabes? Hai moita pasta no día, en metálico. Entonces nós tamén hai un sitio para comer o pulpo. Entón parecíanos, ainda nos parece que igual retomamos esa idea porque está sigue sendo boa, que era que estes 3 tipos xa ahora no paro, etc. Van ali os miércoles a comer o pulpo, pero según están comendo pulpo, ven a cantidad de pasta que se move entre os tratantes, as autoescuelas, os camións cheos dejando todo aquilo. Aí hai un mundo que a eles sedúcelles, entón secuestran un tipo. Un daqueles dojando, potente secuestran, pero confúndense e secuestran ao irmán dese, non? Entón, xa a peripecia do secuestro equivocado xa estaba no noso proxecto de Amio. O que pasa é que o proxecto de Amio era máis oscuro, un pouco máis turbio, máis como o Soprano, que é o noso proxecto máis serio, que non sei se sabedes, bueno, estábamos máis aí. Despois chegou Portocabo, Fosco, esta produtora, tamén fusionamos, falamos da idea, justoulles moito, blanquearon un poquinho, e chamaron Cuñados, e levaron unha comedia un pouco máis amable, máis familiar, un target menos tal,
darlle un pouco de luz, non era tan oscura. Nós tamén nos deixamos levar, porque tamén era pandemia, facía falta luz para volver aos cines, tal vez o noso proxecto era un pouco máis tal. Total, que daí sale Cuñados 1, Cuñados 2, ahora mismo está parado, pero non che digo que non volvamos con amigo, Eu teño a experiencia de que un día en clase de galego, Sí. acabando o curso, dixemos de poner unha película en galego e dixeu a profesora Cuñados. Eu quedeime co personaxe de Touguiñán, o gracioso, Sí, o do baloncesto. ti o personaxe máis... máis serio, nese caso, o clown máis blanco, é un trío de payasos, pero está repartido, sí. E justo o Chapeli. Gustoume moito. Vale, pois parabéns a túa profesora, porque veres ese tipo de cine noso en galego, para vos non debe ser moi habitual tampouco, xa falábamos antes, entón está ben que te incorporaras por aí. E despois vi Mareas Vivas e despois vi moitos máis. Pois, e nós agora estamos, ainda outro día estamos en Lira na miña casa con Toriña e con Fede, estamos pergeñando a posibilidade de outras historias, esta de Ami, o que che decía, ou temos no horizonte outra que non quero falar dela porque é moi embrión. Bueno, quero dicir que volveremos a traballar xuntos fijo, estamos moi cerca. Algo funciona. Sí, é máis apreciado, nos querémonos tamén, máis ao lado do interés profesional tamén está o humano, non? Entón, volveremos a facer, escachar pedras por aí, non sei tal. E ti, Ana, tes algunha novela gráfica por aí que en algo andabas, non? Sigo andando Sigues neso. andando niso. Por ahora vou tocar coiro para que saia adiante. Todavía non está para falar dela realmente. Non me aventuro. Eu xa digo, Sí. Estaremos pendientes. E seguramente protagonizas en varios sitios, non? Aparecerás tamén. Sí. Por Sí, tanto. vostede tamén debe unha boa peli, esa, xa non xa faz verdad. Ves, mira. Di o título, polo menos. Pero si non sale adiante... Non digo nada, non digo Non nada. digo Non sale adiante. Non está nin revisado por edición, non. Pero andamos en cousas. Moi ben, Varias. pois estaremos pendientes tamén. Xa sabedes, a exposición podedes ver durante este mes, va a estar aquí, para que cando haya actividades poderades aproveitar e ver o traballo de Ana. Podedes comprar algún dos libros que ten aquí e estaremos pendientes. E que estou pensando que si o libro da pausa deberías de firmalo tú tendo en cuenta que eres un protagonista del libro. No, firmamos os dous, claro. Os dous, claro. E tamén a de Sasaduña que trouxeste un libro de Chévere aos 35 anos, tamén para firmar tamén. Bueno, firmamos un poquinho aí, pero sí que está guai o da exposición que a mellor non o falastes, porque hai crevas ali, uns acrílicos alá e uns orixinais do cómic ali. Son como tres modalidades artísticas que é un pouco a trepia, non? Esa que chamas ao título desta exposición que ainda non está colgada, pero hai unha intención. Estaba ben que visitara desa página que ten Ana, que se chama O Pendello de Ana Moreiras, non? Que ten, podedes ver todos os seus traballos, ten distintos espacios. Está pouco actualizada que non aparece a pausa, por exemplo. Non, de feito, pero bueno. pensei esta noite e dixen debería de eliminar esa página web porque, bueno, porque pensei, non a debe de mirar nunca ninguén, estou pagando un dominio que hasta me parece moi vanidoso, digo que vanidoso ter eso aí. Vou eliminar, se me encanta ben elimino, sempre me hace que me digas isto un día despois. Non me dice nada, pero... Podes contar a xente que me dixías a min onte cando estaba escribindo un texto acabando de cine do EO, entón, hostia, mañán temos que ir a Neda, non teño nada tarde, teño que pensar algo con conceptos da exposición, ou que sea tal, estábamos aí, 11, 12 da noite xa, vale, debaixo unha camelia, pero, bueno, estabas, e dixías algo en alto que era bastante bonito sobre esa trepia ou ese triángulo da túa creación, se podes expresar a vinculación con outras palabras, estaría guai. De eso de onde ven a túa forza creadora de Lugo, polos tres... Bueno, vamos a ver. Cando Leandro me dixo de traer obra, eu non expoño nunca, non teño un conxunto de unha obra de verdade, teño unha mestura de cousas. Que fago? El díxome, vete para aquí que estemos todos da casa, traes o que teñes, entón traigo o que teño. Pero decía yo ante el, pero é que cada cousa é distinta, tampouco non hai coherencia, non hai nada. E entón dixen, xa sei, eu son de Lugo, moi de Lugo, pero porque eu son de 3 sitios de Lugo. E é certo que me configuraron de maneira diferente os 3. Entón, eu desde, bueno,
viñeronme nacer a Lugo porque meus pais estaban emigrados. Entonces, pasei moitísimo tempo na aldea de meu pai, en Trabada, en Villaformán, onde agora estamos facendo o cine do Eu. De onde vimos... E pensaba que para mí Villaformán é a materia, porque eu en Villaformán amasei pan, eu axudei a miña abuela a cociñar sempre, os pasteles, a moer, porque tiñamos o muiño, segar, bueno, todos eses traballos que implican memoria sensorial, véñeme de aí, e eso sempre está moi, necesito eso, non? Entón, pensaba que eso ten que ver coas crebas, porque as crebas son tocar cousas, é o que se suxira a propia materia. Non podo deixar de facelo, en canto vexo un obxecto que ten unha forma determinada, pois estou xa intentando aproveitalo para contar algo con ese obxecto, non? Despois, miña nai é de Friol, que é Terra Chá, é un sitio máis telúrico, moito máis primitivo, donde desde tiempos inmemoriales a xente se reúne e contan historias, lareiras e airas. E digo desde tiempos inmemoriales porque lle fixen un análisis deses sionistas de My Heritage. O ADN dos de Dalí, de Miraz, Friol, é de Dalí. É de Dalí. É solo de Dalí, así como de Trabada tal, non, Dalí é Dalí. E eu desde pequeniña fun ali e encántame escoitar. A verdade que me encanta escoitar. Sentábame xa de moi pequena cos vellos a escoitar. E iso sempre me produciu a necesidade de contar algo. Que é o que de alguma maneira entronca coas bandas deseñadas, non? Porque as bandas deseñadas son un relato, sempre teñen ese relato detrás. E finalmente, por cuestións laborales de meu pai, que traballaba en aluminio, eu onde medrei foi en Burela. E entón, para min, Burela trae o color. Burela é o Cantábrico, é a luz, é xente de moitas provincias distintas, son os meus amigos negros de Cabo Verde, é o color. 50 nacionalidades aí. 50 nacionalidades. Para min, Burela é todo ese color, é ese brillo, non? E esa chispa, non? Porque xente con moita chispa, eu adoro a xente de Burela. Bueno, de feito son dali técnicamente, pero nunca dou sido de un... Nin dou feito unha cousa, nin dou sido de un sitio. E entón, por eso traigo 3 tipos de obras distintas, que son os que responden un pouco a miña maneira de ser. E esas gouache, esas acrílicas, perdón, son o comenzo dunha serie que quero facer da ruta do colesterol, que é ese momento en que, exacto, ese momento en que xa podes pasear, xa traballaches, xa fixeche todo o que tiñas que facer. Tens que andar, que che mando ao médico. Tens que andar porque che mando ao médico, pero aproveitas moi prudentemente para ir del areteo e dos contos, non? Entón, encántame cando vexo todas as mulleres sentadas ou paseando despois desa rutiña do colesterol, con esa luz de solpor. Entón, estas láminas, eu quería que todas teñan ese color. Un pequeno paréntesis, os homens son máis de facer o colesterol a primeira hora da mañán, e as mulleres máis despois da telenovela turca, o sea, a media tarde con esa luz. Entón, finalmente, a exposición adquiriu un nombre onte, Leandro, a 1:30 da mañá, decidimos chamarlle Trepia a isto, que é o color, a materia e o relato, non? E xa está. Non, quería que contaras porque parece moi bonito, pero que non lle contaras a esta xente, máis que nada porque a exposición vai quedar, e eu sumaría unha nova Trepia vital nosa, que esa é a túa lujesa, vale? Materia, teluria ou energía, color, e depois está a nosa vital, que é Escarabote, Boiro, que ela dá clase no instituto ali, Lira, que eu teño casa en Lado do Mar, que a Ortiña, que está o noso universo, onde pasamos a pandemia da pausa, pois a pandemia da pausa é máis liracha, todo sucediu ali, confinados, como vos onde fora e tal. E despois Compostela, que tamén temos un ámbito... Entón, é unha nova Trepia vital nosa, as crevas son máis de Lira, aunque a enerxía de pintalas pois son de Vilaformán, pero os guás son de Escarabote, aunque che ven do color de Burela, e o cómic, pois... Compostela Villaformán. Compostela Vilaformán. Bueno, hai como unha nova Trepia que naciu pola nosa relación, e agora que se vesen, aí... Maravillosos creadores de personaxes. Bueno, eu traio xa sabedes que na Viruchela sempre agasalamos unha cosa que se fai amasando con fariña. O sea, nada mellor para hoxe que é un bolo cachado, que chamas así porque ten forma de cacho, prefiro. Faise unha seguidura, unha receta. Vimos estar no muiño así.
Bueno, si quieres, vais a hablar de programa, que quieres un concurso. Lembrade que os libros están abertos. Hola. Igual. Xa foi dito. Libros á venta. Despois vai nada, me gusta máis, que non está de ti, pero...